Somos Diego Novo Vigo de primeiro ESO A. Raúl González tamén de primeiro ESO A e imos facer unhas filloas caseiras. Primeiro de todo, botamos os 2 ovos Caseiros. nun bol. O segundo que facemos é darlle ca batidora Medio tazón de leite, aproximadamente. e seguir batindo. Botamos unha taza ben chea de auga E batimos. Unha pizca de sal. xa vai a gusto de cada un. Botamos ahora a fariña. Hasta que quede ben espesa. Agora imos poñer a sartén ao lume. Vamos polo touciño, que é casero. Imos untar a tixola do touciño. E imos botarlle Unha pouca capa de Vale, non botes tanto. xa está botada. ponémola ao lume. Agora toca esperar a que empece a estar cocida. Espera un pouco, Raúl, espera. Vamos a dar un pouco polas esquinas para que se empece a soltar. Para. Sí, está perfecto. Que pinta teñen, Raúl. Aí boa. Vamos a apretar con esta, a ver que tal va indo. Fixemos 2 tixolas por si escaso. Vamos a deixar un poquinho. A ver se empeza a estar solta. Está pegada por aquí. Se acaso empeza a estar solto, digo. Cando queiras, podes ir dar a volta. Vamos logo. Perfecto. Outra máis. Agora imos brindar polas nosas primeiras filloas ben feitas, daquela maneira. Esperemos que vos gusten a todos. Isto vai dedicado aos nosos compañeros de primeiro A. Esperamos que pasedes un bon troito. Agora probad as filloas. E agora vamos a probar aquí o noso mini kebab. Este sí, pero as outras teñen boa pinta, Raúl. Sí. A ver, a primeira. Deliciosas. Esperemos que nos botedes a todos. Hala.